Benvidos a Faladoiro, Día das Letras Galegas 2016, este ano dedicado ao poeta Manuel María. Imos a falar nesta tertulia sobre o Día das Letras Galegas, o que significa para nós as letras galegas. Temos nesta mesa, ou a xente que vai dar forma ou xeito a esta mesa, son Alejandro Tobar, editor de Juin e Munin. Benvido, Alejandro. Hola, Carlos. Pablo Couceiro, o teu propio nome indica cal é a procedencia, a libraría Couceiro. Benvido, Pablo. Llerena Perozo, de Auga Editora, unha das socias de Compostela Literaria. Benvida, Llerena, tamén. Grazas. E Xurxo Fernández, que eu diría Xurxo. Ave María Purísima. Compañeiro de El Correo Gallego, gran lector. Compañero e non obstante amigo. Efectivamente, gran lector, gran crítico, un home que eu sempre digo que busca o máis positivo do que lee. Non che queipa a menor dúbida. Sempre buscas algo positivo. Sempre. E aparte... E topo, non só busco, topo. Non, atopas. Sí. E aparte, ti coñeciches a Manuel María. Sí, moito, sí. E tes moitas cousas que contar ao redor da... Estaría o día inteiro falando e non me chegaría, evidentemente, sí. Pois falaremos de letras e tamén do homenaxeado. E quería comenzar, odio bastante de facer comparacións, non? Pero bueno, ás veces son necesarias. Entón, así como todos sabemos o que significa para Cataluña o Sant Jordi, non? Paralízase por completo o país catalán. Que significa realmente? Non digo dende un punto de vista sentimental ou de desexos. Que significa a día de hoxe? Porque algo camiñamos, non? Pero a día de hoxe, que significa para Galicia o Día das Letras Galegas? Empezo eu. Por exemplo? Na miña opinión, temos dúas partes que mirar. Temos unha parte institucional ou da xente que do mundo profesional da cultura, na que sí ten un significado semellante ao de Sant Jordi nese sentido, e logo temos o día festivo de ir á praia, estupendo, si cadra en Ponte, que creo que o que a maioría das persoas relacionan. Fálase algo no colexio, nos colexios sobre todo de primaria, trátase un pouquiño máis a un autor, normalmente un autoras, algún ano tamén temos algunha autora, algún que nos despistamos. Podemos falar de eso despois, Algo aprenden as crianzas nas escolas e pouco máis. Creo que non ten ningunha trascendencia real nas rúas ou moi pouquiña. Alejandro? Sí, eu creo que, bueno, é un día de festa, ti comentabas o Día do Sant Jordi, aquí tamén a nosa escala, sí, claro. exacto, bueno, que nos deseo San Jordi, pero ainda así temos un Día das Letras que é moi importante. É un día de vindicación, é un día de recordatorio dunha figura, non todo o mundo ten por que coñecer esa figura. Por exemplo, ano pasado tiveramos a Filgueira Valverde, valeu non solamente como recordatorio, senón como posto ao día de moitas das cousas que fixera. E no caso de Manuel María ou de Díaz Castro, os que foron, sucede igual. E logo eu entendo que tamén é unha demostración de que as nosas letras están ao nivel de calquera outra literatura europea, temos para dar e tomar. E tamén a cuestión de popularización da figura. Creo que aí están as claves. Xurxo, ti como me pegado a realidade á rúa? Como pegado a realidade, queres que che conte a verdade? Claro, absolutamente, se estás aquí é para iso. O Día das Letras Galegas tanto me ten significado moitísimo, como é o caso deste ano, precisamente. Pero neste ano fai unha labor magnífica porque Manuel María era un tipo moi pouco reivindicado, que xa o era en vida, moi pouco reivindicado, non obstante ser un dos homes estrela das nosas letras. Moito máis do que moita xente pensa. É dicir, a Manuel María só se asocia en moitos sentidos como un home que era o home panfleto, un voceiro da UPG, en moitos casos, fixo digamos, de bardo, o papel de bardo a antiga usanza, que era o defensor, digamos, das ideas políticas de unha zona determinada, dun grupo determinado do pobo, que era, por aquel entón, bastante numeroso, pero que era un home moi pouco reivindicado a efectos de autorais. Moi pouca xente coñece, por exemplo, Advento, que é un libro fundamental. Moi pouca xente coñece Poemas a Compostela, que se lle editou incluso en El Correo Gallego. Non hai que esquecerse que foi o seu último libro, a súa última publicación. Xa que falamos diso, xa aproveito, tamén tirando un poquinho para casa, non? Sí. Este libro levaba escrito dende o ano 52. Exactamente. Era un libro... facer Meixide, Carlos Maside. Era un libro que lle iba a facer Carlos Maside, que foi non solamente un dos mellores pintores da historia de Galicia,
sino que ademais era o seu mestre político, que é importantísimo. É dicir, Manuel non seguía as teses de Castelao, porque as teses de Castelao eran, pese a que serían moi populares, por exemplo, en Galicia, tal e cual, eran bastante endebles. Carlos Baside era un tipo con unha formación tremenda, como era Manuel María, por exemplo, e era un tipo criado no marxismo-leninismo, é dicir, un home, un renacentista de hoxe, con unha trascendencia social inmensa, como foi despois. Vamos aos poemas, poemas de Compostela. Entón, ese libro estaba nun caixón guardado dende os anos 50. Entón, nun momento determinado, falou con nós, falou con José Manuel Rey, falou comigo, que éramos íntimos amigos, de facía moitos anos, tan íntimos amigos que cheguei a vivir na súa casa en Monforte, por exemplo, e tal, cando me separei, que me pasou ali, e tal, estas cousas que pasan, non? Entón, si que erades amigos, pero cando un se separa, sempre tira dos amigos... No, evidentemente, por suposto. Entón, no 93 ese libro sae a luz grazas a... Efectivamente, sae, ademais, nunha edición absolutamente maravillosa, bueno, o cargo de un bello amigo máis miña e tal. Entón, a xente rescata parte de eses primeiros poemas que él me decía, por exemplo, nunha carta, dice, bueno, é verdad que a estas alturas estou un pouco farto, vexos estes originais, e dime, bueno, estou un pouco farto de tanto poema de amor e tal e cual, porque él, na súa última fase, estaba dando unha caña tremenda, é dicir, desde sobre todo, Laio e Cramor pola Bretaña, que era un libro terrible, o sea, un libro absolutamente dinamitero, él levaba unha temporadiña dando, pois eso, cantos rodados, pallados e colonizados, os nenos dos casinos, estas cousas que vamos, prácticamente non facía distingos, pero era, digamos que naquele momento era absolutamente necesario para, digamos, destrozar determinadas historias que había instaladas, sobre todo nos povos, nas vilas e tal, que había esa historia, no casino, tal, todo, é dicir, unha sociedade perfectamente delimitada, por decirlo dun xeito suave, e o tipo estaba trallando contra tal. E non obstante, cando imos ver a súa obra, que é enormemente diversa, topamos libros como este Poemas de Compostela, que insisto, que editamos nós, máis Advento, por exemplo, e máis, pero moitísimas cousas máis, non? É dicir, que é enormemente rica. De Manuel María. Pablo, eu teño escoitado, ou teño escoitado a xente da libraría, que a nivel ventas non é o mellor día o Días Letras Galegas. Non. E vos que sodes unha libraría especializada dende hai moitos anos. O tamén terá certo condicionante. Pero ti falaches do San Jordi e eu sempre digo que os catalás do San Jordi nun día laboral fixeron unha festa e nós dun laboral fixemos un festivo e acabamos ca festa. Polo que dixo Llerena, a moita xente entende como o Día das Letras, sobre todo a sociedade, porque convertiuse nun día únicamente para a festa das autoridades, por decirlo de alguma maneira, para as reivindicacións das institucións. A sociedade agora mesmo entende as letras galegas simplemente como un día de non de traballar, de festivo, de ir á playa, de quedar na casa ou que sexa, pero non como un día reivindicativo de seu. Falemos, xa que temos a dous editores, un libreiro, unha persoa que consume moitos libros, o que sí é certo, dende uns anos hasta parte, eu marco un pouco, o mellor estou a equivocar, no momento Lois Pereiro. Sí que a raíz do autor homenaxeado hai moitísimas edicións, cada unha do máis coidado. Estou a pensar de Manuel María, por exemplo, este ano, dúas que me veñen á cabeza. Unha auténtica maravilla que é Uxía musicando poemas de Manuel María, que viñan nunha especie de portafotos, viñan os poemas soltos, e máis cunha folliña dun carballo que aparecía a saleta, vendose como as poñía, era casi unha peza de coleccionista, a unha cousa que sacou, isto era da Fundación, a unha cousa que sacou Urco, que era o abecedario de Manuel María, que era que as letras do abecedario, coller... Sí que neso penso que avanzamos un pouco nos últimos anos, non? Que hai unha variedade non solamente a obra que xa fixera de seu o autor, no caso de Lois Pereiro moi pequena, e no caso de Manuel María do máis ampla, pero sí que se está a traballar máis nese aspecto, non? Bueno, o ano pasado Filgueira Valverde, pois non sei que che diga.
No, sí, pode ser, o que pasa que, bueno, é unha cuestión de oportunidade tamén moi relacionada con esa parte que indicaba o antes e que indicaba Pablo tamén, que é a cuestión institucional e eso sí, a comunidade escolar, non? Sí que creo que se busca un pouco a oportunidade de cando a autora ou o autor é do teu gusto como editora, de publicala porque sabes que vas ter algo máis de mercado do que sería habitual, aínda que só sexa polo interese que pode xerar no corpo docente de galego, dos centros educativos ou na xente a que lle gusta ler e que se interesa, como decía Alejandro, por dar un pouco máis por esa figura porque se dá a coñecer nese día. Eu creo que está moi relacionado con iso, con unha certa oportunidade de mercado, pero sigo pensando que non é algo masivo como é o tema catalán. Sí, exactamente, eu creo que tamén o mesmo. E logo tamén influe onde publicou en vida ese autor, ese era poeta ou era narrador. Normalmente os poetas teñen a obra espallada pois, por xornais, por La Noche, por El Correo Gallego, por un pequeno catálogo mesmo de institutos, entón é máis fácil facer antoloxías allas. Non lle pertence a unha editorial, cando pois, o autor tivo toda a obra publicada, por exemplo, en Galaxia, que ten moitos dos clásicos, é máis difícil que unha editorial allea poida traballar iso no mercado. Entón, a cuestión é moi complexa nese sentido. Estou pensando en Vidal Bolaño positivas. Por exemplo, claro, por exemplo. Increíble. Sí, que Lois Pereira Vidal Bolaño. O traballo increíble que fixo de recopilación, ademais, e de recollida de dereitos e de conseguir convencer para publicar a obra toda compilada de Vidal Bolaño é espectacular, a de positivas. Eu sei que eso era un empeño personal que logo tivo unha grata coincidencia, pero... Sí. Por aí eu creo que tamén entronca con que, por exemplo, trouxen este libriño que me deron outro día da Universidade de Santiago de Compostela. Quen pode ocuparse deste tipo de cousas? Pois un particular ou unha editorial pequena polo xeral é moi difícil. As universidades, neste caso na USC, pois teñen capacidade para facer estes libros, para facer encontros, para compilar. Cala, que estás me ocurrindo, perdona, que estás me ocurrindo unha cousa fantástica que pensar no papel que cumple, por exemplo, a Universidade de México respecto dos autores mexicanos. Eu lembrome das edicións que fixeron de Borges e de Rulfo, que eran, Dios mío, que eu conservo aínda discos de Borges, non? E antoloxías, e a obra editorial da Universidade de México é absolutamente modélica a nivel mundial, nin a de Austin, tío, é dicir, é a de Compostela, sí. Pero igual tamén en pensamento, en ensayo, en filosofía, en política... Sí, pero, por exemplo, na Universidade de Compostela teñen aparecido cousas absolutamente alucinantes, non? Eu creo que ten bo fondo, a Universidade. Sí. Pero penso na de México porque canta moitísimo, porque ademais o tipo de autores que ten son, bueno, bombas atómicas. Xa que falas de México e falabas da implicación política de Manuel María, chamou moita atención dunha cousa magnífica que escribiches onte no suplemento del Correo Gallego, que ti contabas que levaban dos anos 50 publicando moito, pero sobre todo moito en Uruguai, Argentina ou México. Exactamente, sí, señor. Pero a veces non somos conscientes, claro, tipo obviamente, pero a veces non somos conscientes de como era a realidade, non? Cando se falaba antes de Advento está publicado en Buenos Aires. Non, e máis, isto tamén o que dicimos, non? Sexamos conscientes do que é realmente esta festa porque hai 60 anos os nosos escritores tiñan que publicar en Uruguai, Argentina ou México. Pero publicaba moito en México porque, por exemplo, en México estábase dando un caldo de cultivo de autores galegos exiliados, de autores empresarios, como era o caso, hai un caso que cito que é o de Vieiros, que, eu digo sinceramente, creo que é verdade, é dicir, que foi a revista galega máis importante de todos os tempos, salvándonos, claro. Bueno, sí, pero verás. Libro, o sea, falo incluso a nivel de luxo asiático, vamos a ver. Porque Vieiros era unha revista que admitía a xente de todas as cores, de todo tipo de pensamento, é dicir, Vieiros, por exemplo, en Vieiros está Cunqueiro, está Manuel María, está Blanco Amor, está absolutamente todo o mundo, sin distinción ni siquiera de ideoloxías, que é unha cosa moi curiosa, sendo como era Luis Soto, que era o director, un dos fundadores da UPG, por exemplo, que podía ser
é dicir, un tipo máis digamos, rácano nese sentido, ou non sei, ou máis radical e tal, pero non, é un tipo completamente aberto, e, por certo, o diseñador gráfico era Alejandro Finisterre, que non sei se sabedes, pero era o inventor do futbolín, non? Sabémolo grazas ao Xabarín. Pablo, cal é si hai un perfil, porque isto tamén son grandes generalizaciones e non sei ata que punto son realidades, cal é o perfil de alguén que se achega a mercar libros de homenaxeado, de persoa homenaxeada no Día das Letras Galegas? Ou non existe? Eu creo, polo menos no noso caso, non existe. No noso caso, a inmensa maioría dos libros que vengan a buscar sobre homenaxe son libros vencellados, son xente vencellada a centros. A inmensa maioría dos libros, sí, pode chegar un e decir, oye, pois mira, que ten de Manuel María, pero son casos moi puntuais. A inmensa maioría da produción dos autores homenaxeados vai destinada a centros. Primaria, secundaria, bacharelato, pero a centros. Particulares moito menos. Estaba a me ocurrir que non fixe ben este programa hoxe, porque o que tiña que ter feito era ter saído á rúa e preguntarlle a xente primeiro a quen era homenaxeado ou homenaxeada do Día das Letras Galegas e despois que coñecían da súa obra. Pero este ano, mellor ainda che contestaban, porque eu creo que hai anos onde nin había nin a persoa homenaxeada, que ao mellor sí que tiña interese histórico pola súa obra, pero que non eran coñecidos, vamos, eu recoñezo, hai autores que dicía, pero este señor que ten como para que sexa tan importante para ser homenaxeado este día? Manuel María é o que decía Xurxo, xa é un home que xa tiña unha trayectoria desde fai moitos anos con moita obra, pero obra que vai desde pacativos a maiores, obra xornalística, teatro, tiña un montón, do máis variado. Outros autores anteriores que diste, Non sempre se está de acordo coa elección, non, do homenaxeado. Non sempre, pero creo que neste caso a simpatía social goza dela. Eu creo que este ano sí, é un ano de bastante consenso. O ano pasado houbera polémica. Sí. Claro, O ano pasado houbera moita polémica. Sí, houve. Unha polémica, eu creo que bastante esperada por outra parte, e sinceramente eu creo que o feito de dedicar yo ano pasado o Día das Letras Galegas a Filgueira Valverde xa de seu tiña unha intencionalidade política e un pouco de, bueno, decir, quen manda aquí, quen decide, non? Entón, claro, eso sempre vai provocar tamén unha reacción a contra. Era unha persoa polémica en si mesma, xa unha figura polémica en si mesma pola súa trayectoria política, polas súas decisións con respecto á normativa da lingua galega no seu día, e era lóxico que xenerase polémica. Sorprendentemente, cando son figuras, eu vou dicir das nosas, non? Das nosas falando de min, a polémica é menor, porque, bueno, como ven de arriba a baixo, e, pois, senta hasta ben, non? Pois, cando é Lois Pereiro, estupendo. Logo, hai igual un certo problema con como se trata esa figura desde as institucións, ou que se conta ou que non, pero non sempre gusta, e é moi difícil, ademais, entender cuáles son, para min, cuáles son os criterios que levan a cada ano a ese tipo de decisións. Non me imagino como son esas xuntanzas nas que se decida que se lle vai dedicar o Día das Letras. Non sei, que nunca sei que se estaba buscando nese momento. Eu teño que elixir idea, pero non a conto. Bueno, certo é que con Manuel María non pasou moito tempo, el finou no 2004, teñen que pasar 10 anos para poder ser homenaxeado, e estamos no 2016, o sea... E temos autores como Carlos Casares, pois que evidentemente non estou comparando méritos ni moito menos, pero que leva moito máis tempo e non saiu, porque non saiu, porque tampouco encontro. Bueno, Carballo Calero hai unha cuestión claro, pero no caso de Carballo hai unha cuestión política evidente detrás. Pero no caso de Carlos Casares non a localizo. No caso de Carballo Calero. Claro, unha cuestión do tema por o reintegracionismo e tal, pero eu diría que é un tipo de unha importancia tan grande, evidentemente, que sobrepasa calquer loita lingüística, ou dicir, parece unha cousa mínima. Eu creo que moitos que xa foron nombrados, que, bueno, que a nivel do que de defensa da lingua ou de traballo polo galego, que non lle chegaron a suela dos zapatos a Carballo Calero. Poderás ter outra idea de que si debía ser enfocado desta maneira ou desta outra, pero que é de traballo de por sí, de pensar no galego,
pouca xente, Manuel María, sí. Bueno, pero superou, eu non digo que non, pero si houve moita xente anterior que non... Manuel María foi socio da Asociación Galega de Lingua, verdade? Sí, claro, evidentemente, sí, a mí, tiñamos moita relación, incluso a ese respecto, por exemplo, tal, porque, por exemplo, era o diseñador de escrita da revista oficial, digamos, e tal, bueno, a verdade é que aí saliu unha revista especialmente bonita, sobre todo por nivel de colaboradores de escrita, porque desde o primeiro momento tivemos a tipos como Tapies, por exemplo, é dicir, ou como Joan Brosa, ou como, non sei, había unhas historias moi chulas, había un nivel de colaboración tremenda. Há moita xente nova, os meus colegas de por aí de Barcelona, tipos que agora están escribindo no Jueves, por exemplo, Ramón de España, esta xente, tal, traballaron para escrita, que é unha cousa absolutamente insólita, non? Que cando me decían, oye, esto de Ramón de España, quen é este fillo de puta que ten este pseudónimo? No, perdón, pero chamas así. No, a mí non me veñas jodendo e tal e cual. Decíame Novoneira en concreto, que tiña moi mala hostia. Un tío cojonudo, pero tiña mala hostia. Quen é este? Que me cago en la... Quen firma como Ramón de España? Que me quere tocar os huevos a mí? No, tranquilo, que se apellidos así. Sí, de verdad? Sí, vale, pues esto, es decir, vamos. Bueno, eso. Que, por certo, eu que quería, ante todo, sobre todo, antes de que pasemos a calquera outra cousa ou tal, é reivindicar, porque agora estamos reivindicando a Manuel María como poeta, como escritor en xeral, como articulista, que foi articulista tanto na Noche, como no Correo, como en A Nosa Terra, como en cantidad de sitios, e tamén, por suposto, que escrita en máis sitios. Pero a mí gustaríame reivindicar a Manuel María sobre todo como humanista, como novo renacentista, como tipo con unha formación solidísima que ademais tiña un espírito de tal xeito que irradiaba vida. Era a alegría, eu adxudicaríalle la chispa de la vida ou de Coca-Cola, sin lugar a dúbidas. Realmente era un tipo que creaba vida ao seu redor. E que realmente que marcou, é dicir, tive esa pauta vital de facer estar ben, facer rir a xente, pero facelos pensar tamén, un tipo que se implicaba especialmente co seu pobo e que tiña os medios e as fórmulas máxicas para facelo. Conectaba, ninguén lle quedaba lonxe. Eu diría que Manuel María era aquel autor a quen ninguén lle quedaba lonxe. Eu penso que é o mellor que se pode decir dunha persoa. Quería añadir unha cousa con respecto aos criterios para dedicar o Día das Letras. Creo que tamén falta, na hora de escoller, tamén buscar sacar figuras que o podan merecer e que non son coñecidas xusto polo tema da función divulgativa que ten. Eu estes días tiven a oportunidade de traballar bastante alrededor dunha señora ourensá que se chamaba Filomena Daton Muruais. Alucinante a obra desa muller, leva unha barbaridade de tempo finada e, bueno, temos pouquísimas mulleres homenaxeadas nas letras galegas. Que pasa cas mulleres en Galicia? Primeiro, non escriben ou son moi lonxevas? Bueno, vamos a ver, mira, vamos por orden. Primeiro, que pasa coas mulleres en xeral e sobre todo no sector do libro e tal. Durante moito tempo, as mulleres tiñan moi pouco acceso a publicar e a que se lles editase. Aínda agora tendo, sigue sendo menor. Ti te vas a calquera libraría e te van a dicir, sempre lembro cando abriu a libraría de Mulleres Lila e Lilith, coa que eu colaboro cando me piden, cando podo, que era como, pero va, nas entrevistas, ides ter libros suficientes para vender aí, escritos por mulleres? Dicir, sí, porque están nos andeis das librarías, pero non se ven, e porque tú vas a ver en calqueira editorial e vas a localizar, pois eso, que hai moi pouca paridade no que se publica, como sempre, como nas directoras de cine, etcétera. Sin embargo, vas a ver as que escriben, e a escrita sempre foi un traballo moi feminino. Vexase o caso das Irmás Bronte, é dicir, as que accedían á cultura tiñan unha oportunidade enorme de escribir outra cousa que se publicase. No caso da nosa cultura, a iso súmalle, pois, ademais, a serodia recuperación da nosa lingua para as letras, o franquismo, o exilio, está difícil. Non vou dicir que haxa moitísimas as que dedicarlle o Día das Letras Galegas proporcionalmente, non? Pero caramba, hainas, e estaría moi ben tamén
que se buscasen e que se fixese un pouco ese traballo. Xa vos digo, o de Filomena o lanzo aí, estou no lanzando por onde vexo, porque me parece unha pedazo de artista, unha gran escritora. Sabes que Ten un momento que espera que vai Aproveitando, tirando do fío de que xa casado Tom Uruguais, hai outra que o ano pasado se falou bastante dela, que é Xela Arias, a traductora, como xa sabes que eu veño da edición, pero da traducción en concreto. E de feito este ano hai outro traductor que se quere poñer en valor, que é Plácido Castro. Hai unha pequena campaña para ver se no 2017 se lle dá a eles. E de feito, a min, bueno, pois chegoume isto a ver se podía apoiar, apoiei a Plácido Castro e, por favor, poñase en contacto cos académicos que coñezo. Coñezo un, non coñezo moito máis. Escribinlle e o académico contestou moitas grazas, Alejandro Traino en conta, de feito xa me chegou por moitas vías e este ano con máis propostas de todo tipo que temos. Ou seja, que eu creo que seguramente haxa propostas tanto de mulleres como de homes. En este caso de traducción temos a Xela Arias e temos a Plácido Castro. Que tamén é un traballo ao redor das letras galegas. Por exemplo, que pensamos en letras galegas, pensamos en creadores, non, que traballan. Bueno, tamén a traducción ten un punto de creación, está premiada, titas premios de traductor tamén. Que ibas a contar de... De Filomena Tom Uruguais, que foi moza de Isaac Peral, o inventor do submarino. Pero, cantos inventores tivemos aquí e como acaban relacionados co mundo da literatura? Ai, amigo! Ai, amigo! Temos futbolíns e submarinos. No, pero que, vamos a ver, Isaac Peral era un tipo, era outro renacentista, por certo, un gran lector, bueno, total, estuveron liados. Bien. Tamén me xito que, bueno, a muller para min, un dos símbolos de Galicia por antonomasia, inda que nunca escribir en galego, foi doña Emilia Pardo Bazán, que conta, por exemplo, en Al pie de la Torre Eiffel, que son os dos reportaxes que fixo para El Imparcial de Madrid, faen dous reportaxes gigantescos sobre a inauguración da Torre Eiffel, etcétera, etcétera, etcétera. Fala da inauguración da Torre Eiffel e tal e cual, pero sobre todo, o máis interesante do libro é como se lía con Guy de Maupassant, con pelos e señales, por exemplo, non? Bueno, Filomena non era dese estilo, é dicir, non era aficionada a... Era máis recatada. Era moito máis recatada, pero unha tipa serísima e con un peso específico increíble, é dicir, unha tipa... Escribía de maravilla, era unha tipa fantástica, e desde logo, sí, apoio a moción de Irena, onde, vamos, e quilla en China. Pois Alejandro coñece un académico que pasadelle a idea de... Podo pasar o email. Que tipo de relación extraña temos cas nosas letras que, bueno, xa de por sí, o certo é que cada vez se publica máis, se venden menos libros, pero xa en galego en concreto hai como unha especie como de medo, non? Pero eu non creo que agora se publique máis en galego que antes, Non? Fai 10 anos publicase moito máis, posiblemente. Que non? Non, corresídeme. O de vender máis ou menos é a tónica xeral do libro, non é porque sea en galego ou sea... É o libro en xeral. Non, eu digo en xeral, non estaba falando en concreto en galego. Eu falo do galego. Eu creo que o de Durentas... Según teu pai, que o pillei outro día por aí, porque como estamos moi perto e tal, outro día pillei por aí, que? Como vai a cousa? Van se vendendo máis libros e tal e cual. Nunca se venderon tantos libros, pero os de €1! Bueno... Sí, é verdad. Sí. É verdad, e como en toda crisis o libro tamén lle afecta. Ti se podes comprar por 3 euros non compras por 5, porque ao mellor non tes acceso ao de 5. O que pasa é que ao mellor hai que darlle en valor a certos libros que moitas veces se destrúen. Sí. Por que non saldalos? Por que non darlle unha segunda canle? Sí, evidentemente. Home, eu vi cousas tan terribles como, por exemplo, na planta... nun almacén gigantesco de Planeta en Barcelona, que os que pasaban de certo tempo deles ao reciclaxe, a pasta de papel. Unha cousa que che pon... Aí pode falar mellor Pablo que ninguén de nós, pero sí que hai un problema para vender libros. É unha cousa desagradabilísima, é unha cousa que non acabo de entender. É que eu, ademais, con respecto a ese tema, eu teño ido moitas veces a algún editor decir, claro, é que se tes todo isto aquí de saldo, o libro novo non cho compran. E eu digo, no, eso é mentira. Claro. Porque o libro de saldo é un libro que ao mellor xa ten 10 ou 15 anos no mercado. Claro. E se che quedaron 1000 ou 2000 no almacén, eses xa non os vas vender. Teñas libro novo, libro vello. Pero hai unha segunda canle que ao mellor, en vez de poñelo a 20 euros, o tes a 5 ou a 10, que non che van dar eses cartos por facer pasta de papel. Claro, evidentemente. E hai xente ao que pode acceder.
Oye, pero É coñecer ese. Pero outras pero veces que tamén, psicológica. outras veces tamén é por unha cuestión de edición. Vou falar do que ben diches ti, que a mí me parece magnífico. Eu merquei en Couceiro unha edición das Actas Escuras de A Nosa Terra, de Vidal Bolaño, que era unha auténtica maravilla. Bueno, pero esas xa foron outras circunstancias. Non, pero estamos quero falando dicir, era agora un con libro. outro problema diferente Pero que un non é libro, do que estamos a falar. Claro, que ti cando mercas libro, o mellor que está descatalogado, non é simplemente por unha cuestión de prezo, que tamén o é, Moitas pero que veces tamén... sí. No, tío, pero ves mellor aí ese- a cuestión psicológica. Se me permitías, aí sí. tamén temos que ter en conta outro asunto. Estamos falando cunha libraría que ten 70 anos de historia, 60, non sei, un montonazo, unha barbaridade. Que ten fondo, que ten moito fondo. Agora mesmo é moi difícil ter fondo. Bueno, non falemos do Corte Inglés, nin de AFNAC, nin todos Non, estes é que sitios que agora- non existe o fondo. Existen uns depósitos moi breves de tempo, desde as editoras, por lo menos desde a nosa, localizamos ese punto de conflito que a unha libraría lle din 30 días imos pagas. E tes que decidir moi ben que libro queres ter no teu fondo de venta na libraría para poder xogar un pouco a isto, non? A que o que se edita... As propias librerías son moi diferentes a fai 20 anos. Tamén. Antes eran casi todo librerías generalistas, e agora prácticamente librerías generalistas, xa non digo en Santiago, digo en Galicia, contase cos dedos da man. Agora son todas librerías porque teñen un custo moi elevado. O alquiler, todo, o fondo, son librerías moi especializadas, que é a única maneira que tens de competir, tanto ca propia globalización, cas grandes superficies, ca venta por internet. Entón, claro, se ti te vas a dedicar a, pois mira, poño o caso de, que eu non sei se vos o sabedes, pero vai abrir unha librería na Rúa de San Pedro. Sí. É unha librería especializada en poesía. Ok. Sí, unha librería especializada en poesía. Pero que te queda abrir? Uns rapaces que, bueno, nos coñecemos desde fai moitos anos, e ao mellor Virgen tamén. Santísima. Llerena, sí. Pero é un milagro, tío. No, este No. ano abriron dúas librarías É que- en Compostela. É que Sí, aquí a bueno, xente sí. só se está acordando Unha das delas, que unha delas a pechan. do Rúa de Jerusalén. Nova Nique e La Tirana. Sí. Pero hai outros xeitos tamén de editar, e xa que teño aquí a Alejandro, pois tamén podemos explicar ese que sodes como un club, non? Aberto. Sí, de calquera maneira, para a miña sorpresa, cando levamos agora 5 anos, pois ao cabo do segundo ano deime de conta de que eu sempre dicía, bueno, temos unhas tiraxes super reducidas, e a realidade era que estaban na media de Galicia. Quero dicir, dixetes aí un momento do libro de saldo, e eu creo que aí efectivamente non pasa nada, podese poñer saldo e podese poñer libro novo e mesmo libro de fondo a un prezo que está durante anos no mesmo. O que pasa é que moitas veces o que se fai é saldar libros porque houbo previamente por parte da editorial un mal axuste da tiraxe. E iso... Explícate, porque igual a xente non entende Pois ben. a primeira tiraxe tirou 1.500, 2.500 libros e vendeu 400. Vendeu 100, que tamén hai casos. Home, pois os outros non os vas ter no almacén. Tamén cambiou moito coa edición digital. Agora pódese facer unhas tiraxes máis reducidas, claro, axustamos mellor. Co cal, cando agora tes mal cálculo, é culpa túa. Xa non é tan difícil porque podes facelo de outra maneira. Como funcionades? Funcionamos tanto na venda en librarías, está en Couceiro todo o noso fondo, como con suscricións. Sacamos 8 libros de mínimo anuais e eses 8 libros van aos domicilios dos suscriptores cada 3 meses, 2 novidades. Traducimos, ata agora temos case 50 títulos de 13 linguas distintas. Aí entran de o éuskaro ou o catalán, linguas, bueno, o éuskaro non é próxima, pero sí a nivel territorial, ata linguas como o grego, o alemán ou o ruso. Cando falábamos de quen merca os precios son moi axeitados, tampouco estou aquí para facerlle publicidade, pero que algo accesible. Merecena. O libro en xeral é accesible polo que dicimos. Hai libros dende 2 euros, 3 euros a libros de centos de euros, non? Pero o libro é algo no que podes xogar segundo as túas posibilidades como lector. Están, que sempre o dicimos, e tamén están as bibliotecas públicas onde o que é lector para mercar, para ler. Pero é que eu creo que desde todos os que estamos dentro do mundo do libro non lle supemos dar valor ao libro. O libro non é un produto caro. O que pasa é que a sociedade o entende como caro porque realmente non lle dá valor. Eu poño moitas veces exemplos que nos teñen pasado na librería, que che veñen a buscar un libro de peto que costa 7 ou 8 euros e dincha cara, este libro é carísimo, pero ti estás mirando para esa persoa e di, pero se estás levando uns zapatos de 200 euros.
ayer fui al cine con los niños e me gasté 50 euros. En cambio, por un libro de 8 euros lle parece carísimo. Perdón. En palomitas, en que non sei que, non sei canto. Desde o propio sector, eu creo que o libro, como produto, ten un dos precios máis asustados do mercado. Eu creo que ese problema é común en xeral a todo o sector cultural. E ademais hai un discurso oficial, discreto, pero real, que di que a cultura é accesoria. Entón, por unha banda, hai todo o discurso de a cultura está subvencionada. Entón, ten que ser de balde. Pagar por cultura parece un luxo, e estamos falando de teatro, de cine, de libros e de música. Bueno, música, en fin, de música dá para que fagas un especial dun mes. Outro. Pero, sí, por unha parte ese discurso que non se di, que non se explicita, non lo din a cara, pero que o que se lle está aprendendo á sociedade é que isto non o necesitas para comer nin para estar quentiña. E que así quen pode pagalo e quen pode acceder a iso, aínda que sexa caro. Entón, claro, sin embargo, sí que necesitas o videoxogo para a nena ou a multicanle de televisión de fibra de vidro para poder ver os partidos. Mira unha cousa, penso que a día de hoxe, non sei canto tempo levan activo, xa hai unha xeración calandraca, non? Que foi un pouco revulsivo da literatura infantil cando apareceu. Era algo novo, en galego, cunhas ilustracións, bueno, era un tipo de publicación que non existía. Penso que xa hai unha xeración, non, que medrou lendo ese tipo de libros, pero certo é que algo sucede, que chegado a un punto hai unha desconexión. E non hai desconexión que ás veces sucede na adolescencia que despois recupera un lector sino hai unha desconexión absoluta ca nosa literatura. Eu creo que é máis unha desconexión da literatura en xeral, non só da de galego, Bueno, pero non sei que nos interesa... A que nos interesa ahora mismo é de galego, pero bueno, tampouco, si é verdad a situación porque se falamos das tiraxes, o que di Alejandro, das tiraxes reais... Pero é que esas tiraxes xa tiñan que ser de antes. No sentido de que non é un problema de que agora, por costos, estocaje, xa antes se facían unhas tiraxes que non tiñan que ver ca realidade da lectura no país. Pensei que había unha cuestión técnica aí que sinalou moi ben Alejandro. Antes, cando publicas en offset, claro, tes que tirar máis exemplares e tes que intentar vendelos en digital. Agora, pois, xa podes sacar de unha... Eu sempre non dou por suposto que a xente entenda do que estamos a falar. Cando publicas nunha imprenta clásica, tradicional, na que se fan filmacións, cantos máis exemplares publiques, máis económico o custo de edición por exemplar. Vale? Se aplica o que o gasto en deseño, en maquetación e demais, é o mesmo, fagas un ou fagas 10.000, pero despois, canto máis papel merques, canta máis tinta, máis económico sae o libro. Con isto te quero dicir que o mellor, si fas 1.000 te costa... Para explicar isto. É un decir 5.000 euros e de repente, si fas 6.000 te costa 5.300. Que é moi desproporcionado, ademais, como vais en digital, se o libro te sale €1, vaiche salir €1, fagas 1.000 ou fagas 20.000. Entón, para tiradas pequenas o digital é moi eficaz. Entón, a historia, claro, para tiradas grandes, offset, bien. Moi ben. Incluso pola calidade. Sí. Pero vou ir a máis. Vou ir un pouco máis para o pasado, que resulta que últimamente estou vendo casos moi curiosos, incluso no voso negocio. Que hai xente que volva á tipografía tradicional, ás imprentas clásicas. Aí non hai que facer plancha, hai que facer caixa, que non é o mismo, entón que é unha cosa máis preciosa e a parte creativa, é todo o que sei de diseño gráfico. Logo tiven a mestres como Bruno Munari, que é o que Picasso lle chamaba o novo Leonardo, pero a miña primeira educación foi nunha imprenta do Carballiño en que aprendín a caixa de memoria. Caixa alta, caixa baixa, tal cual. Recordo a meu pai en el pueblo gallego facendo a portada letra a letra. Caixa eran eso, unhas caixas, expliquemos, Xurxo. No caso do teu pai, seino perfectamente. Expliquemos, porque senón a xente parece isto unha reunión de A amigos. tipografía tradicional, dunha imprenta clásica, ti únicamente o que tiñas que saber era o queixón onde iba cada letra. Tanto as mayúsculas, caixa alta, e as minúsculas, caixa baixa. Entón, iban en dous queixos distintos, do que, claro, ti ao principio tiñas que ver, é dicir, onde estaba cada cousa, e xuntar A, B, C,
da, eri, o, non? Tal, onde estaba cada letra, tal e cual, pero logo, con moi pouquiña práctica, funcionaba prácticamente como que aprende a escribir a máquina, non? Entón, non che digo en 2 días, pero en 15 días sabías a caixa alta, a caixa baixa. Bueno, que ventaxa tiña a tipografía clásica? Que non tiña coste a maiores intermedio da plancha de offset, que, claro, encarece, sigue sendo cara. É dicir, os materiales de offset, como foron en tempos, bueno, foron moito máis caros, o hueco grabado, que aquilo había que facer un cilindro. Vale. Vamos resumindo, porque se nos estamos indo de vale. Bueno, pues moi rapidamente. A tipografía clásica, boa, bonita, barata, e, ollo dato, unha cousa importantísima, o relieve que deixaba, que era unha auténtica delicia, non? É dicir, que ti tocabas os libros e tiña relieve, é un ben a maiores, é unha cousa... Pero tienes un amante dos... Hai un editor aquí cerquiño, aquí de Santiago, que fai libros así. Antonio Piñeiro. Pero efectivamente, é o que estaba dicindo, é que por eso te dicía antes, é que vin exemplos na túa casa que me chegaron ao alma, tío, é dicir, un tipo que volve a esa, e además que mete grabado nas edicións. Completamente todo artesanal. Pero esa é a maravilla das maravillas. Eu cando vin, sabes que eu comprei cagato leches, non? Pum! Dame esto, tal, porque era, joder, un poeta que además fai grabado. Querías decir algo, e volvamos ao tema. Sí. Na idea de volver, exactamente, de volver ao rego, unha fórmula simplísima, moi doada de saber se algo está feito en digital ou non, é coller o libro, abrilo, e se cheira, non é digital, é do outro. Que eu teño unha irmá pequena que ten 9 anos, claro que medrou entre libros, igual que a min, e cando tiña 5 ou así, típico exercicio de parvulitos, de relacionar un sentido con un obxecto, non? E había un libro, e entón ela fíxolle unha liña a ollo e unha liña ao nariz, cando lle dixo a profesora, pero vamos a ver, Dubra, o libro é a vista, e dixolle, non, porque os libros cando acaban de sair do prelo cheiran tamén. Sí. Efectivamente, Día das Letras Galegas, adicado este ano a Manuel María, están todos de acordo en que é unha figura a reivindicar. E o certo é que neste caso toda a vertente política non xogou na súa contra, así como falabades antes de outro tipo de autores. A pesar de, el pasou a vida intentando convencer os seus propios compañeiros de creencias. El chegou a ser concelleiro. Sí, pero como moito, é dicir, é unha cousa que lle deron así como tal, porque el... Sí, porque el realmente era un tipo que sempre batallou por unha idea concreta que parece unha perogrullada, pero que naquele momento non estaba clara, é dicir, os seus compañeiros de partido e tal, non o tiña nada claro, e que a cultura fora tan fundamental, a educación fora tan fundamental. Ninguén o cría. Eu estuve con él, é dicir, somos unha uña de carne, incluso estivemos no mesmo partido nun momento determinado, logo votáronme. Claro, porque a mí sempre me votan de todos os lados, en serios. Sí. Pero votaronme por bullería, non por desviacionista político. As cousas como son. Pero vamos, quero dicir que a él nunca lle fixeron caso. É dicir, na insistencia en que efectivamente que eso, é dicir, que a cultura é unha cousa tan esencial, que é algo que defende hoxe día todo o mundo, de que sin eso, é dicir, si un pobo está ben armado culturalmente, digamos, non se produce un Donald Trump da vida, por exemplo, tal, non? Viña estos días, ou andaba a circular estos días no Twitter a captura de unha fotografía dun xornal de hai moito tempo, non lembro de que tempo era. Progreso. Bicho lo del Progreso, que era el poeta Manuel María condenado a pagar 75.000 pesetas, que debía ser un pastizal naquele momento. Por rebelde, e lías o cachiño da nova que reproducían, era que leran uns poemas en galego e sacaran unha bandeira, creo. Eso era, claro, non era outra cousa, era 75.000 pesetas. Había que botarlle un par de narices, as cousas como son. Bueno, a lingua para Manuel María era esencial, era o ariete cultural, como creo que será para todos. Sí. A lingua, bueno, tamén era paisaxe, tamén hai a súa poesía, ti coñecerás moito mellor, pero de ríos e demais. E pois está toda a parte de teatro infantil, por exemplo. Bueno, ese tremendo, mira, el foi un avanzado, por exemplo, nunha cousa tan aparentemente chorras, ou tan aparentemente mínimo, como, por exemplo, o teatro de títeres. El foi, é dicir, o dos Monicreques, por exemplo, é dicir, el foi o armazón sobre o que traballou, porque despois conocín a Barriga Verde,
a barriga verde o de... A barriga verde o de verdad. O que se puña aquí un aparatiño que a mí me daba unha sensación terrible, non? Para facer unha voz así como aflautada, como de paxariño e tal, e para facer a voz de barriga verde, o primeiro texto formal que hai para Moni Creques e de Manuel María. Pero bueno, despois, a nivel de teatro infantil, e de entenderse cos críos, que é o fundamental. Xa dicía antes que a mí pareceme o arquetipo de autor o que ninguén lle queda lonxe, ninguén en absoluto, pero desde logo os que lle quedaban moi perto son os críos, e iso para min é algo fundamental, absolutamente fundamental, non? Soñade, como sería un día, o que hai que facer para ir cara a un Día das Letras Galegas o máis perfecto ou o máis consecuente posible? Na miña opinión, hai que sair á rúa. Eu dixeches antes que somos socias de Compostela Literaria. Está moi ben a parte institucional e todo o que falamos, pero creo que hai que estar na rúa. Couceiro é un exemplo dese esforzo que leva facendo un montón de anos aí saindo a Praza de Cervantes, que se pode interpretar como unha oportunidade de ventas, pero que de verdade non é ese o obxectivo. Se trata de... Isto, como non o vai dicir Pablo, vou non dicir eu. Primeiro, hai unha parte que eles non saen poñendo as mesas, sino que hai que pedir uns permisos, que tamén ten unha parte burocrática, que é unha aventura, sempre, e despois hai outra cousa que, nótase, e esta é unha opinión de veciño, nótase cando está Couceiro na praza, cando non está, porque a praza está dinamizada, hai vida na praza, porque temos que, necesitamos que o libro sexa importante e a lectura e a escrita sexan algo importante na vida das persoas, e por suposto, a lingua que fornece todo iso e que permite que exista. Entón, temos que conseguir que o libro deixe de ser unha cousa extraña de ver revistas de decoración nas que non hai unha soa libraría, que me parece alucinante, pero que é difícil encontrar librarías hasta en Ikea. É verdade que como que xa non forman parte da vida cotiá, non? Das persoas. E non o forman. E como? E non o forman. Na inmensa maioría das casas non as hai. Non o forman, claro, por iso, pero que os libros estean na rúa, que as autoras e autores estean na rúa. Eu traballos que fan, pois agora mesmo moita xente, sobre todo o mundo da poesía, como as miñas queridísimas e admiradas Aldao Lado, María Lado e Lucía Aldao, me parece un traballo que é excepcional, é dicir, levar a poesía aos bares, ás rúas, aos colexios, dar obradoiros por aí, facelo con humor, facer que teñas grupis e que un día te chamen do lugar e te digan, mira, parece que isto que estás facendo é a pera, vinde aquí, por favor, a ver que é. Este, ostras, isto sí que... E funcionaron moi ben, E funcionaron tamén, que as volveron a chamar e as volveron a chamar... Claro, hoxe en día, con un xeito de testar son as redes sociais, o vídeo delas as dúas en lugar, andivo... Claro, pois mira, que a xente que ve lugar, que é unha xente que está buscando un tipo de lecer que vamos a entender que non está moi relacionado co mundo do libro e da lectura, e de repente se interese pola poesía, se interese por novos formatos da poesía e da música, por entender que as letras son algo máis tamén solo que os libros, que eso creo que é un esforzo que temos que facer todas tamén desde este lado, que entender que agora está todo unido. E sacalo ás rúas, intentar que sexa algo cotián, e que sexa algo que... Porque logo ti, cando estás na rúa, e Pablo eu estou bastante alucinada, porque no momento xa de que estás na rúa, ves o respeto e o cariño co que as persoas achegan aos libros, e o interés, non? Entón, dis, ostras, se ve que non é algo que este na túa cotidianidade, non é algo que ti, se non o vas buscar, non che fornecen iso, non se motiva os plans de lectura, etc. Pois eu estou pensando nunha frase, está me dando voltas, unha frase non de Manuel María, sino do seu gran amigo Bernardino Graña, o poeta de Cangas, que decía sempre que o recital poético, non? É dicir, non, mira, sabes o que hai que facer? Hai que facer o truco dos xitanos, da cabra. É dicir, o poeta ten que levar a cabra. É dicir, que quere decir isto? Que realmente o que fixeron, vamos a ver, resumidas contas, o que fixo Paco Ibáñez, cantando pues desde Quevedo a Góngora, é dicir, a Jorge Manrique, etc., como fai Sofía Oster, a filla de Paul Oster, por exemplo, cantando, por exemplo, a Apollinaire, é dicir, nun recente disco tal, é dicir, de asociar literatura, é dicir, facer este tipo de historias, de meter
nos escenarios a poesía como algo máis, como está pasando ese mismo, é dicir, poetas que se meten a cantantes, ou cantantes, bueno, eso o que é dicir, hai un montón de, sí, por exemplo, o Marwan, hoxe en día, supoño que Marwan, efectivamente, estaba pensando en Marwan, cando se fan ese tipo de iniciativas, ao final tamén funciona, estou a pensar nos picaversos no seu tempo, efectivamente, que funcionaron moi ben, que era unha iniciativa que facían os poetas da hostia, sí, tamén, e agora hai uns rapaces que están facendo unha cousiña no Calderería, bueno, que este tipo de cousas ao final sí que teñen os seus seguidores. É a teoría de Bernardino Raña a teoría da cabra, non? Pero non todas as letras son poesía, que é moito, como dicía Llerena, as letras son moito máis que libros. Temos que ir marchando, Alejandro. Vale, marchemos. Eu creo que se fan cousas que se fan ben, o que sucede que podemos complementar, hai moito espazo para complementar. E aí, se cadra o que eu faría é falar menos pros convencidos, a min non me teñen que explicar tanto como a outro, ou se cadra a min sí, pero aseguro a moitos outros non. Colocalos nun segundo plano a estas persoas, falar pros que provisoriamente non están interesados, buscar por aí. E despois tamén outro punto, non tratalo como se fose neofolclore da terriña, unha cousa regionalista, non ten nada que ver con iso. De feito, bueno, tivemos a Lois Pereiro, case un punk, pódese darlle outra maneira. No, Malantrómeda de hoxe verás ti que terriña de los cojones que vai aí metida. Pablo. Eu estou de acordo con Llerena. Bueno, non só levamos facendo moitos anos. Sacar os libros á rúa. Para min é fundamental. Hai moitísima xente, pola nosa propia experiencia, que non entra nunha librería, pero que aí para. Revolve. Parece que teñamos casi mentalidade de mercadillo. O allá. Sí, eu sempre digo unha cousa. Si fai 9 anos, cando abrimos aí en Medín, que íbamos a ter que andar montando terraza e tendo visitas guiadas de colexios, non o creía. En cambio é fundamental, porque non entran, non sei que pasa, pero a inmensa maioría da sociedade parece que lle dá un certo respeto entrar nas librerías. Cas librerías, cos museos, cas salas de... Entón, pois as librerías, os museos, teñen que abrirse á sociedade. Se para abrirse á sociedade hai que salir á rúa, pois sale á rúa. Ata aquí o programa de hoxe. Pablo Couceiro, Alejandro Tobar, Llerena Perozo, Xurxo Fernández. Un placer contar con vos los catro falando das letras e da vida. Ao final acabamos falando de imprentas e todo, e xetos de impresión. Como debe ser. Moitísimas grazas aos catro. A vos tamén, xa sabedes, eu quedome cunha frase que dixo Llerena que me gustou moito, que as letras galegas son moito máis que libros. Son libros e moitas máis cousas. Desfrutade do día e de moitos máis días ao redor das nosas letras. Mentres tanto tamén, sede moi felices.